O BNG cree necesario defender unha política cultural programada, tendo en conta a nosa realidade lingüística e cultural propia dun pobo diferenciado. Coa túa participación, queremos manter unha oferta cultural estable ao longo de todo o ano, recuperar o noso patrimonio e a nosa historia, e conseguir que o galego tinga a vida municipal e a dos nosos medios de comunicación. A estratexia do BNG para os vindeiros 4 anos en materia de deportes baséase nunha análise e planificación previas para que as actuacións a desenvolver sexan efectivas e eficaces. O obxectivo primordial é o de achegar o deporte a todos os sectores sociais, aproveitando ao máximo os recursos urbanos e naturais cos que conta a nosa vila. Neste labor, tamén é de vital importancia a túa axuda, con ideas e proxectos que poidas contarnos. Son Fermín Paz e vos pido que faigades unha reflexión acerca de o que nos xugamos o día 13 de xullo nas eleccións municipais aquí no Concello das Pontes. A moción de censura que se presentou para derrobar un goberno municipal, desde a mi punto de vista, é un acto de prostitución política porque os veciños e veciñas non foron tidos en conta a hora de presentar esta moción, senón que por intereses personales alonxados da realidade pontesa se levou ao Concello das Pontes a unha situación moi difícil na convivencia que de alguna maneira marcou estes 2 últimos anos da vida convivencial en As Pontes. Eu vou a votar o Bloque Nacionalista Galego non só porque pertenezca á organización, senón creo que presentan un programa e unha candidatura capaces de facer mellorar as cousas en As Pontes. Todas as componentes da candidatura son persoas que teñen palabra, son xente que dá seguridade nunha candidatura e xente que ten unha capacidade no traballo demostrada no día a día do seu que facer nas diferentes organizacións sociales, sindicales e políticas. Por último, só dicirvos que As Pontes ten que facer un acto democrático participando en primeiro lugar todos en esta votación e en segundo lugar non deixando pasar o que uns fixeron en prexuicio de todos, porque se non levan unha elección magistral que eu confío que se lles dea, isto se pode repetir outra vez e deixaría As Pontes en unha situación de moitas dificultades en todos os órdenes. Eu son Daniel Álvarez López e vou votar ao Bloque Nacionalista Galego porque é a única formación que ofrece á mocidade pontesa alternativas reais de futuro e traballo fronte ao panorama desalentador que temos agora mesmo. A parte, o Bloque Nacionalista Galego é o único partido que defende a Galicia como nación, a súa lingua, a súa cultura e os dereitos que lle asisten como pobo. Por iso, a todas as mozas e mozos ponteses, convídovos a que votedes o próximo día 13 ao Bloque Nacionalista Galego. Polo noso ben. Ola, son Francisco Pico, son mestre e estou aquí para decirvos que o 13 de xuño vou a votar BNG porque entendo que o futuro do noso pobo ten que clarificarse dunha vez e penso que a xente que vai na candidatura do BNG é a máis indicada, a máis traballadora, máis capacitada para sacarnos desta atolladera no que estamos metidos. Polo tanto, diríache que faigas como a min, vota BNG. Chámome Pepe da Silva, son traballador de Endesa, levo 30 anos nesta empresa e ao mesmo tempo pois estou exercendo como presidente do Club Deportivo Endesa As Pontes. A min gustaríame que o 13 de xunio a xente deste pueblo se concienciara e votara BNG.
Eu vou a votar o BNG e por eso lle pido a xente deste pobo e sobre todo a xente nova, a xente que está en actividades deportivas, culturales, que faiga o mismo que a min, que vote o BNG, porque penso que é a alternativa máis positiva para este pobo en todos os aspectos, tanto no orden de traballo, de infraestructuras deportivas, culturales. O futuro das Pontes creo que estaría ben representado por este grupo político. Creo que, volvo a repetir, que me gustaría que a xente deste pobo que votara BNG. Chámame Mari Carmen. Vou votar por Vitolo porque o meu fillo atopou saída laboral gracias á escola taller que puxo en funcionamento o BNG. Por iso fai como a min. O 13 de xuño vota BNG. Chámame María Xosé Fresco Carballeira. O 13 de xuño vou votar polo Bloque Nacionalista Galego, porque confío na súa candidatura e me gusta o seu programa. Por iso, para mellorar as Pontes, fai como a min. Vota Bloque Nacionalista Galego. Chámome Medo Romero e son de Somede. Son traballadora do arquitecto Marcide do Ferrol. Eu quero vos pedir o voto para o BNG porque no seu día Vitolo xa fora elexido alcalde do pobo das Pontes e roubouselle a alcaldía. Polo tanto, para restituir a democracia neste pobo e porque creo que é a mellor candidatura, vota o BNG. Chámome Manuel Cascudo, son posibilidade de Endesa, aunque vin que a xente nova só vota ao Bloque, os vellos tamén votamos, o 13 de xuno recomenda a todo Dios que vota ao Bloque. Referente agora ás votacións próximas que temos, votarei polo BNG, a ver se cambia isto un pouco, porque o que está sucedendo no Ayuntamiento das Pontes é unha verdadeira vergüenza. Vergüenza. E entonces aconsello a todo o mundo que vote polo Bloque, a ver se cambia isto un pouco, porque de roubos está ben. Penso que levamos, e despois non se sabe quen nos levou. Aí faltan millóns e millóns, e eu non fui, eu tampouco, pero os millóns vanse. Que pasa? Pregunto meu, que pasa? Quen nos leva? Solos non escapan. Entón, a ver, se cambiamos un pouco, porque xa está ben. Vai un ali a calquera cousa e dixe, ai, que non hai un peso. Bueno, mala suerte, hombre. E logo onde van? E naide sabe onde van, naide sabe por onde se van, pero ir vanse. Entón, habrá que cambiar, polo menos, a ver se cambiamos un pouco, porque estes desde logo aí levamos anos e anos que non se sabe. Un ayuntamiento como o das Pontes cos ingresos que ten é unha vergüenza. Eu chaman ladrós aos outros e non sei quen rouba máis. É o que me falta saber quen nos louvou. Lugar, non sei. Polo que se sabe, agora van aparecendo vos edificios e boas obras, saliron do ayuntamiento que dun sueldo normal non se fan semejantes valentías. E así é. E agora esperamos. E aconsello a todo o mundo que se anime a votar ao Bloque, a ver se cambiamos. Chámome Carlos Ledo. O vindeiro 13 de xuño son as eleccións municipais. Para que as cousas volvan ao seu camiño, vota Víctor Guerreiro, vota BNG. Son Marina Beceiro, son mestra neste pobo, apoio a candidatura do Bloque Nacionalista Galego porque penso que pode facer moito nas Pontes e, ademais, penso tamén que no seu día, cando se fixo a moción de censura, non me pareceu que tiñan acabado o proxecto que presentaban para este pobo, así que votade como min ese día 13 de xuño o Bloque Nacionalista Galego. Hola, son Daniel Fijo, de Piragüismo. En estas eleccións vou votar o BNG, xa que considero que a súa política deportiva é a mellor. O día 13 vexo-vos nas urnas. José Antonio Cabarcos Pardo, o día 13 de xunio penso votar o BNG porque a candidatura que se presenta pareceme a máis axeitada para gobernar este pobo. Vota BNG. Hola, chámame Luis Pico e o 13 de xuño penso votar polo BNG. O motivo pois é porque o meu voto sexa útil. Bueno, mirando as listas dos partidos políticos eu considero que o BNG é o máis completo
por seriedade, por traballo, e porque son xente aberta que quere facer cousas boas polas Pontes e que teñen os oídos abertos tamén a escoitar os problemas da xente do pobo. Hola, son Celso Barro. O próximo día 13 de xuño, eleccións municipais, vou votar a candidatura do BNG porque creo que é unha candidatura traballada para facer un traballo en equipo e por eso lle dou o meu voto. Fai como a min e vota a BNG. Son Pedro Calvo Meizoso, de San Pedro de Eume. Teño un taller de automóviles e traballo nel. Respecto a estas próximas eleccións municipales, sucede que moitas veces ten moitas dudas á hora de votar. Sin embargo, nesta ocasión, pois casi non teño duda ninguna, porque a única decisión aceptable penso que é votar o BNG. Non creo que exista outra lista simplemente viable. Entonces, se queredes axudar a este ayuntamiento, penso que é mellor que facedes como a min. O día 13, votade BNG. Eu sou Joaquín Antón Rodeiro, vou votar o día 13 polo Bloque, porque para mí é a mellor candidatura que hai, porque non temos máis que mirar o que levan feito hasta aquí, que foi tan solo para 4 señores, que se ve por todos os sitios, e foi a única cousa que fixeron hasta a fecha. E para min é a mellor candidatura que hai, e o día 13, todo aquel que sea competente e vexa que debe votar, que vote Bloque. Son Francisco Calvo e son labrego, e vou votar polo Bloque porque apoian a xente do campo. Facede como a min, o día 13 de xunio, votade polo Bloque. Hola, son Javi Chin, son deportista. Estou aquí porque penso que nestas eleccións lle vou votar o BNG, porque considero que a súa política a nivel deportivo e cultural é a máis interesante. Así que o día 13 vemos nas urnas. Veña. Son Jesús Chao e po día 13 de xunio eu vou votar Bloque. E se tú tes algunha dúda, fai como a min, vota Bloque, que para min é a candidatura máis coherente das que se presentan estas eleccións no noso axuntamento. E para acabar dunha vez que a crispación que viviu este pobo en tempos pasados, penso que é unha oportunidade que debemos aproveitar en favor de todos. Vota Bloque. Chámanme José María Lemos Iglesias. O 13 de xuño son as eleccións municipais e eu vou votar o BNG. Para que as cousas volvan ao seu camiño, fai como a min. Vota BNG. Chámome Sebastián Bellas e o día 13 de junio vou votar Bloque, porque me parece a candidatura máis sólida para arreglar os problemas das Pontes. Fai como a min, vota Bloque. Eu son Daniel Álvarez López e vou votar ao Bloque Nacionalista Galego porque é a única formación que ofrece á mocidade pontesa alternativas reais de futuro e traballo fronte ao panorama desalentador que temos agora mesmo. A parte, o Bloque Nacionalista Galego é o único partido que defende a Galicia como nación, a súa lingua, a súa cultura e os direitos que lle asisten como pobo. Por iso, a todas as mozas e mozos ponteses, convídovos a que votedes o próximo día 13 ao Bloque Nacionalista Galego, polo noso ben.